A punto de cumplirse unha década dos atentados terroristas das Torres Gemelgas en Nova York, acaecidos o 11 de setembro de 2001, o balance que se pode considerar desta década de loita contra o terrorismo global, tal e como estipulara o entón presidente estadounidense George Bush, non deixa de ser contraproducente. En primeiro lugar, por os dous autores implicados, principalmente a rede terrorista global Al-Qaeda, que nese momento logrou o seu maior golpe, o maior impacto no corazón do seu principal enemigo, que en este caso Estados Unidos. En segundo lugar, precisamente, o goberno de George Bush, e por lo tanto a política de Washington de utilizar este atentado terrorista como un móvil exclusivo para levar adiante un proxecto de dominación unilateral das institucións internacionais e impoñer a supremacía estadounidense. Para Al-Qaeda, obviamente, foi o clímax do seu maior actividade terrorista, aínda que posteriormente cometer outros atentados a partir dos anos 2003 e 2009 principalmente en diversas partes do globo, como pode ser en Casablanca, en Istambul, en Madrid, en Londres ou incluso en Bombay. Logrou expandir de alguna forma a súa ideología yihadista e salafista, pero desde un punto de vista da operatividade e a logística, os mecanismos de seguridade implantados por Estados Unidos a partir de entón deixaron a operatividade da rede terrorista bastante diminuída, e o efecto contundente máis simbólico que certifica tamén a perda de capacidade de operatividade terrorista para Al-Qaeda foi o abatemento do seu principal líder e mentor ideolóxico, Osama Bin Laden, ocorrida o pasado mes de maio en Pakistán. Aínda que Osama Bin Laden xa era unha personalidade bastante marginal dende o punto de vista político dentro da organización, o momento actual, 10 anos despois de Al-Qaeda, non deixa de ser o seu punto de perfil máis baixo, con escasa capacidade para realizar outro tipo de atentados e diseminada nunha serie de células en diversas partes do globo, intentando sobrevivir de alguna forma e colocar algún tipo de actividade en outros puntos do planeta. Por contra, o caso de Estados Unidos, o 11S, de algún xeito, tentou certificar un proxecto de dominación e de supremacía hexemónica de Washington a nivel internacional que, irónica ou paradoxalmente, terminou sendo contraproducente. Ao mesmo tempo, o 11S serviu para xustificar unha especie de impunidade legal e judicial dunha política exterior sumamente agresiva e uns mecanismos de seguridade absolutamente fora da lei que ten os seus efectos máis visibles no que hoxe segue a ser a base militar de Guantánamo, as bases militares de Abu Ghraib en Irak, de Bagram en Afganistán e os polémicos voos ilegais da CIA. Un mecanismo de seguridade completamente sujeito aos intereses de Estados Unidos e da que moitos países, incluindo os europeos, participaron de forma activa ou tácitamente contando co seu apoio. Por lo tanto, a unha década do 11S, os efectos políticos deste suceso que transformaron a realidade internacional nese momento non deixan de ser completamente diferentes aos objetivos iniciais dos seus principales actores, neste caso Estados Unidos e Al-Qaeda. Estados Unidos ha perdido credibilidade na súa diplomacia, nin siquiera se pudo recuperar nese sentido o actual presidente o Barack Obama este tipo de credibilidade, e Al-Qaeda atópase neste momento no seu punto de inflexión máis baixo, con un perfil absolutamente diminuído. Por contra, igualmente, o efecto político do 11S non deixa de ser bastante baixo, no sentido de que nestes momentos a crise económica internacional, a proliferación de resistencias contra un modelo económico e político caduco pero imperante nos últimos anos e outros acontecementos políticos como a rebelión no mundo árabe certifican que hoxe o 11S nin siquiera teña un efecto político e mediático suficientemente importante como obtivo fai 10 anos.